Hola a todos, saludos de Ainhoa. Parece que por fin veñen os días tranquilos sen temporais ni grandes borrascas. As altas presións entran hoxe e parece que para quedarse uns días con nós. Hoxe prevense 1024 hectopascais de presión a nivel do mar. Para os próximos días, como dixemos, continúan as altas presións e alcanzaránse máximas de ata 22 graus a sábado e domingo, como se prevé nas distintas predicións de Meteo Galicia, AEMET ou Tiempo.com. As temperaturas mínimas tamén baixan como consecuencia dos ceos despexados, cunha mínima de 4 grados para hoxe. Como pode verse na previsión de Meteo Galicia, non se agarda choiva ata os xoves da semana que vem. Os ventos serán frouxos e variables. A preamar producirase por as 6:52 horas e as 19:14, sendo dunha altura relativamente baixa, rondando o metro e medio. A nosa previsión basease nos datos obtidos de Meteo Galicia, AEMET, Tempo.com, Meteofais e Tabla de Mareas.com. Saúdos en los de Peidares e a gozar da casa primavera.